grazas. Teño que dicir que foi un placer que se me convidase o que puiden ir comprendendo estes días que polo que puiden seguir creo que son bastante semellantes aos meus. Hoxe a presentación tratará sobre un resumo dun estudo que estiven escribindo durante o Brao cunha compañeira de Ciencias Políticas, e a presentación é realmente un resumo dese estudo ata o punto que sexa quen, pero o importante é que despois intentarei pasar o PDF dese artigo. Creo que está ben para esta conferencia porque é un enfoque interdisciplinar no que se combina a ciencia política e o dereito, así que con algo de sorte pois terá sentido para vos. Tamén teria que explicar por que un estudo de caso sobre Inglaterra me parece relevante para outras persoas. Ben, a excusa é que en primeiro lugar entendo Inglaterra, fun suiza en Londres, entendo a crise da vivenda, pero tamén porque penso que Inglaterra é importante dende o punto de vista da vivenda, porque Inglaterra foi o primeiro país do mundo que se industrializou e urbanizou, que abrazou o neoliberalismo e desregulación con moita alegría. Eu suxeriría que algúns dos problemas que se presentan en Inglaterra tamén teñen importancia a nivel mundial. Así que, bueno, imos empezar a ver como imos dando. O estudo que escribín bastante longo trata pois tanto o eido da reforma contemporánea do alugueiro privado en Inglaterra, porque necesitamos non só unha lente política, senón tamén teórica e histórica. Vou falar tamén de dous teóricos que utilizo, sobre todo Polanyi e tamén a Tía, que foi un teórico de dereito inglés. Seguramente non teña tempo de falar de todo o aspecto dos cambios legais na época victoriana e do desregulamento da vivenda na época victoriana, o que levou a esa re-regulación en Inglaterra coa lei de restricción de intereses de xuros nos alugueiros e nas hipotecas de 1915, os seus efectos, falarei no brevemente, e despois falarei da desregulación do mercado da vivenda coa lei de Thatcher do 88, e agora novamente unha volta ao regulamento, como podemos entender. Imos ver entón como avanzamos. Ben, o punto de partida é que algo cambiou de forma fundamental en Inglaterra. A desregulación impulsou a política da vivenda no sector da vivenda privada, do alugueiro privado, dende o ano 71, pero xa non é a única lei que existe. Dende o ano 2004 houve unha innovación legislativa como requisitos de licencia para casas de ocupación múltiple, provocou un cambio, tamén unha aplicación dos despexos que foron proliferando a partir tamén da Lei de Planificación e Vivenda de 2016, que intentaban evitar eses propietarios que cometían ilegalidades e facelo de forma civil no canto de criminal. En 2017 publicouse un artigo sobre unha serie de un paquete de medidas para crear un novo marco, ver tamén as fianzas, tamén a revisión das instalacións eléctricas e outras obrigas dos propietarios. En setembro de 2017, despois da caída ou do desastre
da Torre Greenford. Houve unha reforma no 2018, é dicir, dende 2019, dende marzo, todos os acordos de alugueiro teñen que incluir as instalacións, teñen tamén que dar a habitabilidade. Isto quere dicir que vemos que levou moito tempo a entrar para Inglaterra, levou moito tempo a entrar nesta cédula de habitabilidade para o alugueiro. Falamos dun país que cree na libre contratación. Se cadra máis significativo dende os recortes dos beneficios dos propietarios foron avanzando, porque os propietarios podían solicitar ata os 12 meses de renda anteriores cando non se cumplían cos avisos das autoridades legais ou noutras circunstancias. Este réximen, que se chama o de ordes de pagamento da renda, RRO, obrigou a dar enormes cantidades de diñeiro, ata 24.000 libras en devolución de alugueiros. A proposta máis extraordinaria máis recente, que sería o cambio máis importante da renda privada, o ministro de Vivenda anunciou que non se poderían implementar os despexos sen explicación, porque a propietaria sempre tiña que dar podía despexar sen dar explicación, dando 3 meses de aviso. En termos de Polonia, vemos que houve unha aceleración para a protección. A sociedade intentou protexerse das accións negativas do mercado. Eso vemos dende un punto de vista do marco legal, como di a tía, despois da aparición da liberdade de contratación, agora no sector do alugueiro privado vese unha intervención gubernamental. Eu que digo que temos que ver ese fracaso do alugueiro privado e esa transformación para ir limitando o mercado demostra o fracaso do capitalismo actual. Na actualidade, na vivenda hai un efecto moi importante, pero tamén hai outros efectos do capitalismo global. Temos que sempre ver estes avances como algo importante. Entón, hai unha crise do mercado e da liberdade de contratación. Obviamente, o contexto destes cambios a crise da vivenda. No estudo fala de Marcuse e de Madden, e como falan da crise da vivenda actual, e como fan un chamamento a animar, a avaliar e difundir as respostas radicais á crise da vivenda. Tamén temos que ter en conta os estudos de Jacobs e Mansi, que son a teoría da vivenda, e que din que moitas políticas de vivenda ou teñen un enfoque demasiado estreito, son intervencións administrativas ou demasiado estruturais, o cal fai que a política doméstica se siga vendo como de pouca importancia comparado co capital global e a ideoloxía neoliberal e seus efectos. Este estudo o que busca é ver poñer estas reformas contemporáneas en un contexto máis amplo e avaliar se son radicais ou ben se van ter un efecto moi limitado. No caso de Inglaterra, estas movilizacións contra o mercado xa apareceron anteriormente. Polanyi, no seu libro A Grande Transformación, que conta a historia da emerxencia da industrialización en Inglaterra nos séculos XVIII e XIX, conta a historia de como isto creou un hábitat de degradación humana.
Polanyi, para que non o coñeza, pois isto é un resumo moi simplificado, descúlpome ante quen sexa experta ou experto. Para Polanyi, a parte máis importante do seu traballo é esta tese do dobre movemento. Para Polanyi hai dos principios organizadores da sociedade: o liberalismo económico e a protección social. A protección social é un contramovemento, palabra que Polanyi utiliza, que está limitando a expansión deste mercado autorregulado utópico. Neste artigo argumentamos que hai moitas persoas da ciencia política que ignoran a natureza non ideolóxica dos contramovementos. Son movementos espontáneos para respostas espontáneas ante as condicións de mercado negativas. Non son radicais, están na mesma lógica de mercado e por iso adoitan fracasar. Para nós Polanyi é importante porque a súa teoría é moi axeitada á crise da vivenda. É un teórico que anticipou a crise ecolóxica, así como a crise do mercado. Preocupábase moito pola deshumanización, polo impacto deshumanizante do capitalismo. A súa argumentación é moi poderosa, pero hai tamén unha tendencia que tamén reflexa a tendencia de que o feito de que un teórico de mediados do século XX vese esa tendencia, como dicía, de non ver as contradicións, os argumentos complexos sobre a propia pobreza. Por exemplo, as mulleres e os grupos, as minorías, sofren particularmente dos aspectos disciplinarios dos contramovementos. A Tía, que é outro teórico do que vou falar, foi profesor da Universidade de Oxford, profesor de Dereito, tiña un enfoque crítico contextualizado no dereito nos anos 60 e 70 do século pasado, que era algo bastante pouco habitual naquel momento. O habitual era ser un abogado doutrinario. O seu texto máis importante é The Rise and Fall of Freedom of Contract, que analiza o dereito a libre contratación en Inglaterra. Para él, ese dereito de libre contratación era máis relevante que simplemente o aspecto do mercado. Era unha parte esencial da industrialización e da urbanización de Inglaterra, porque o que indica o que facía a libre contratación, a liberdade de contratación, era promover o individualismo, a autodisciplina e a autosuficiencia. E isto era fundamental para unha sociedade que xa non estaba baseada no local e baseada na familia. Polo tanto, a libre contratación sustituía a tradición e a localización, que eran as bases da disciplina social anterior. A Tía non apoiaba necesariamente que se rematase coa liberdade de contratación no contexto da vivenda e do regulamento do alugueiro no século XX, pois foi unha voz bastante crítica, porque dicía que as leis do alugueiro eran unha destrucción do libre mercado na vivenda, que evitaba que os ingleses tivesen o dereito de gozar dunha vivenda, de alugar unha vivenda a un prezo razonable como se facía en outros países. Isto que dicía especificamente sobre vivenda, pero que fai vincular a libre contratación tamén coa disciplina social. Non vou falar agora sobre o tempo victoriano, a quen lle interese, pois pasei bastante tempo aquí no artigo explicando algúns dos contramovementos da época victoriana e cales foron as súas consecuencias e a súa relación co sistema legal e cos tribunais, pero non creo que teñamos tempo agora para falar disto con máis detalle. O que sí que é importante de traer como consecuencia estes contramovementos é que o que produciron foi un modelo para os contramovementos, un patrón que provoca que os contramovementos teñan un efecto concreto nas persoas pobres e excluídas.
Co cal, imagino que o punto de partida nunha sociedade que promove a liberdade de contratación é esa autosuficiencia e a liberdade de elección como a norma. Pero se somos unha persoa que non somos capaces, non somos quen de ser autónoma e libre, entón hai que pagar unha penalización. Ou se fan malas escollas no mercado, co cal se nos penaliza o mercado, ou ben temos que confiar no Estado, na intervención gubernamental para darnos unha protección a maiores que se desvíe da norma. Unha vez que existe esa desviación da autosuficiencia por intervención gubernamental, hai consecuencias tamén. Primeiro porque o tipo de protección que se fan son sempre normalmente mínimas, e depois teñen que ser os tribunais que fagan un seguimento, deben de ter un efecto mínimo na libre contratación. E tamén parece que se require que o Estado actúe un pouco como policía da xente, hai que comportarse dun certo xeito para poderse beneficiar destas intervencións. E a terceira consecuencia é que o darnos protección, de retirarnos dese dereito a libre contratación, accedemos a unha vixilancia do noso comportamento por parte do goberno. Polo tanto, os contramovimentos que se presentan ás veces como progresistas, como que melloran as condicións de vida das persoas pobres, moitas veces implican esa visión disciplinaria e tamén agochan unha política moito máis complexa. Na sección do estudo na que hablamos da época victoriana, vese que todas as intervencións que asistían ás persoas pobres naquel momento, no momento de moita revolta social, facíase tamén para evitar unha revolución, e como dicía Polanyi, o capitalismo non quere que haxa revoltas, que haxa revolución. Ben, non vou falar desta lei de restricción dos xuros do alugueiro e das hipotecas, nada máis direi que na Primeira Guerra Mundial tivo como consecuencia de que se sacase o sector do alugueiro privado dos contratos habituais, e que despois da guerra houve esta consecuencia que marcou moitas outras evolucións a principios do século XX. Retirouse entón o mercado de alugueiro privado do mercado, e foi un efecto que durou moito tempo, pero foi tamén unha medida para asistir aos homes, as familias que loitaran, e para poderlles dar un apoio. A maneira de facelo é cun control total dos alugueiros. Aquí vemos unha imaxe desta revolta que aconteceu en Glasgow durante a Primeira Guerra Mundial, que exixía xustiza contra os propietarios, contra a tironía dos propietarios, a quen igualaban cos alemáns, e aí víase como se teñan que sacrificar as persoas que alugaban ante os propietarios. Ben, hai que falar despois a partir de aquí do que aconteceu logo, e foi que o alugueiro privado se retirou do mercado. Como dicíamos, as consecuencias eran que as casas sociais, a vivenda social, empezou a facerse a norma, pero unha vez que entrou Margaret Thatcher no goberno, ela decidiu que a vivenda social xa non era algo que se ia ofrecer en Inglaterra, e introduciu o dereito á compra, e reduciu o dereito á vivenda social. Despois de estar 10 anos no poder, empezou o desregulamento do alugueiro privado, e introducíronse o alugueiro de corta duración, que foi a modalidade máis presente, e tamén o manifesto dos Tories falaba de traer a eficiencia e a mobilidade da man de obra, e ela dicía que era algo necesario para a prosperidade económica. Estas medidas introducíanse nese contexto. Entón, ese contrato de alugueiro a curto prazo, o AST, introduciuse no ano
no ano 88. Esta lei foi a lei en Inglaterra dende o ano 88. Tamén é importante sinalar que, a pesar do neoliberalismo, cando fala do Estado que ten que retirarse, o Estado sempre está aí. E o Estado implícase a hora de garantizar que continúa esa liberdade de contrato. Entón, o Estado dicía que estas medidas de desregulamento eran importantes para permitir que as persoas individuais poidan organizarse como queiran e para poder reclamar ao Estado que as axude para que se cumplan eses contratos. Esa sería a base da liberdade de contratación, da libre contratación. Nese período dende 96 vemos que se duplicou o sector do alugueiro privado, 20% dos fogares, 4,7 millóns de fogares, e tamén se tivo un efecto na posibilidade de acceder a un alugueiro. Vemos que aumentaron os alugueiros un 14,3% entre 2011 e 2017 e crecen un 60% máis a maior velocidade que os salarios. O que dicía Margaret Thatcher era que isto melloraría a calidade das vivendas, pero no sector privado vese que é onde está o maior número, a maior proporción de fogares non dignos e ten tamén a maior proporción de propiedades que están afectadas pola humidade, por frío excesivo ou por falla de reparacións, co cal non se demostra isto. Nesta situación na que estamos, seguramente tiñamos o sector privado de alugueiro máis desregulado do mundo, pero logo, nunha forma así un pouco extraña, volveu a aparecer o regulamento, a pesar de que os gobernos seguen estando moi comprometidos coas forzas do mercado. Chegou ao poder o New Labour no ano 97 e aí tamén estaba comprometido co tema da renda e os despexos, pero tamén prometía mellorar os estándares nesas casas de ocupación múltiple ou HMOs, onde se comparten cuartos. E dentro de 2004 introduciron as licencias para este tipo de vivendas, de edificios, porque querían restringir as licenzas, querían limitar a cantidade de vivendas con esta licenza HMO, pero os activistas e as activistas da vivenda estenderon o ámbito de aplicación desta lei cando se estaba debatendo para mellorar as condicións, e viron outra oportunidade tamén nesta lei do 2004 estas activistas da vivenda para que houvese unha protección das fianzas, é dicir, a cantidade de diñeiro que dá a xente a propietario ese depósito que se fai se hai algún dano na vivenda. Pero foi unha intervención limitada. Nick Rangeman, o antigo ministro de Vivenda, describía o que facía o New Labour como unha inactividade fantástica. Creo que é unha frase moi boa. Hai moitos políticos que creo que o que fan mellor é iso, unha inactividade fantástica. Dito todo isto, é importante ter en conta que houve consecuencias estas accións do New Labour. Había novas formas para remediar injustizas, por exemplo, como xa comentei, esas ordes de pagamento da renda, RRO. Tamén, cando había unha protección da fianza, o que se dicía é que xa non se cumplía cos requisitos para proteger esa fianza, pois non se podía utilizar ese despexo sen motivo. E iso fixo que en moitas circunstancias non se puidese facer ese despexo sen motivo, co cal antes ese despexo
agora é un tema legal complexo. A outra consecuencia do que fixo New Labour ten que ver co boom da vivenda. O New Labour aumentou moitísimo, traballou moito para que a xente puidese ser dona da súa casa. Mas a consecuencia diso nun país que non está construindo case ningunha vivenda foi que tivese o maior prezo da vivenda, o crecemento máis rápido do prezo da vivenda de Europa. Foi un resultado paradoxal. A promoción da propiedade da vivenda foi en contra do acceso á propiedade da vivenda e puxo en marcha o rexurdimento do alugueiro, porque esta medida, ao final, aumentou, como dicía, o alugueiro privado. E aí chegamos á crise financeira mundial, xa coñece todo o mundo. Que fixo isto? Pois intensificou a difícil acceso económico á propiedade da vivenda. En Inglaterra, o que aconteceu foi que Gordon Brown, que era o chanceler, apoiou a propiedade da vivenda. Puxeron moito diñeiro aí para garantizar que a xente que quedaba despois dos despexos, foi unha resposta moi distinta a de España, porque xa nos anos 90 tiveran un problema deste sentido da reapropiación das propiedades. Entón tomaron estas medidas, pero o Labour perdeu as eleccións e Cameron, cos liberais, chegou ao poder e a súa solución para a crise da vivenda foi construir máis casas que promovían co que chamaba Cameron como unha fogata de regulamento, unha frase que despois tivo repercusións políticas terribles, porque algúns deses regulamentos que se destruíron no proceso tiñan un vínculo directo co que pasou na Torre Grenfell, pero bueno, ese é outro problema político. Como resultado da crise financiera, o alugueiro privado empezou a ser un problema político maior. A xente nova que quedara excluída da propiedade da vivenda, se temos os Tories ou os liberais no goberno, tamén teñen en conta que a xente que está en alugueiro privado vota laborista. Despois tamén tiveron que enfrontarse aos efectos políticos da traxedia da Torre Grenfell, que fixo que a crise da vivenda aparecese nas prioridades públicas, sobre todo a dificultade de atopar un lugar onde vivir, tamén, sobre todo en Londres. E esa crise da vivenda está na base da reforma dos Tories das leis da vivenda. Hai un grupo de activistas que calculou que hai moitos espazos electorais que hai que influir neses espazos electorais para que se protexa o alugueiro privado. Vimos as circunstancias que levaron a unha reforma do alugueiro privado, unhas reformas que foron impulsadas por gobernos conservadores que creen profundamente no mercado. Entón, como avaliamos o que semella ser un paquete de reformas extraordinario? Pois, en primeiro lugar, temos que dicir que as reformas teñen moita oposición. O activismo da vivenda pide que o goberno tome accións, que faga algo. Por exemplo, se hai unha persoa que aluga unha casa e se queixa do Estado pois desa vivenda, pois é necesario que exista unha protección, pero neste momento iso non funciona. Tamén o tema da habitabilidade. Só neste momento se decidiu que o alugueiro privado tería que ter célula de habitabilidade. A idea anterior era que non había nada na lei que impedise alugar un furado calquera por aí, e que a persoa que alugaba era quen tiña que facerlle frente.
as fianzas chegan unha outra vez aos xulgados, o que se fixo o que se facía era que había unha reparación moi limitada, porque os xuíces parecía que estaban obsesionados por protexer os propietarios de arrendatarios sen escrúpulos e buscaban todos os tecnicismos da lei para traballar a favor dos propietarios para que poidesen conseguir os seus cartiños. Os xuíces e xuízas, no estudo explico como acontece isto, como leva ocurrindo nos últimos 100 anos. Os xuíces e xuízas foron moi contrarios á protección dos arrendatarios. Os propietarios consideran que as reformas son desproporcionadas, que destruen o mercado, que ameazan constantemente reducir o suministro de vivenda para alugueiro privado. E tamén hai unha cuestión aquí de oposición entre o goberno local e central, que ás veces é o goberno central que lle bota a culpa ao local por non facer suficiente para que haxa máis alugueiro privado. Os gobernos locais teñen moi poucos recursos para facelo. Moitas veces, como en Canterbury, onde vivo eu, o goberno local está en maus de propietarios, entón moitas veces non van facer necesariamente a función que o goberno central pensa que deberían facer neste caso. Ainda que as penalizacións financeiras que poden exixir os gobernos locais dos propietarios poden utilizarse para financiar a protección dos arrendatarios. Entón, en teoría, sí que os gobernos locais teñen unha estrategia para financiar a súa actividade legislativa tamén. Tamén hai unha posición legal. Os xuíces e as xuízas, como dicía, non apoian as fianzas para protexer os arrendatarios. En este momento no meu tribunal vemos as decisións do noso tribunal sobre devolucións de alugueiro e penalizacións financeiras que están ante outros tribunais. Teremos que ver se vai haber se vamos a contar cunha orde de devolución do alugueiro. Non hai que ter en conta só o mal comportamento do propietario, senón tamén o comportamento do arrendatario, e os arrendatarios ás veces simplemente o que fan é comportarse como arrendatarios. Os propietarios conseguen moito diñeiro, por exemplo, os pisos de estudiantes, e despois resulta que non teñen licencia para ter ou non teñen illamento, protección contra incendios. Entón os estudiantes piden que se lles devolva o alugueiro e os propietarios din que estaban aí facendo festas e fumando porros. Bueno, a quen lle sorprende iso? Bueno, son os argumentos que usan. Así que, bueno, podería contar moitas historias sobre isto. Pero os propietarios din, non son un propietario fora da lei, eu fixen isto como un favor. Eu tive un caso así, eu fixenlles un favor, pero se fose un favor entón non terían que pagar, non ya non lles cobrarías o alugueiro. Sí que lles cobraba. Bueno, pois vai a favor que lles fixeches, non? Bueno, en fin, son un poquinho así retranqueira. A ver que pasou aquí. Ben, entón, isto levanos de novo ao patrón, ao marco. Eu creo que as reformas actuais non son tan distintas das reformas victorianas. Na época victoriana a lei intentaba protexer a aquel arrendatario respetable. Agora tamén temos esa visión do arrendatario responsable, é dicir, o arrendataria ten que ser responsable, ten que ser ou se construe na lei como consumidora ten que comportarse como consumidor activo. En teoría tería que facer escollas intelixentes, pero calquera que busque alugar un piso en Londres saberá que tomar unha boa decisión é algo que está moi limitado.
a lei posiciona ao arrendatario como consumidor, pero non é unha posición fácil para arrendatario ou arrendatario. Tamén por o discurso tan potente da ocupación por parte dos propietarios, os arrendatarios tamén se ven como un fracaso antes de empezar co arrendamento. Hai unha lei que busca sempre promover a propiedade da vivenda. Kim McKee, que é unha teórica da vivenda, investigou como as arrendatarias e arrendatarios se ven como un fracaso, por iso non chegan a apelar a lei porque pensan que non se comportan como deberan. Ademais, esas ordes de devolución do alugueiro, RRO, ás veces poñen os arrendatarios en posición de fiscais. Teñen que demostrar que o propietario fixo algo mal. Isto quere dicir que un arrendatario que leva o propietario ao tribunal ten que demostrar, máis alá dunha dúbida razonable, que iso foi así. Iso é algo moi complicado de facer, que a lei é unha cuestión moi técnica. Se o Estado dixese, bueno, temos a disciplina, se non chega a disciplina da ocupación por propietarios, utilizaremos outro marco legislativo para que se podan exercer os dereitos. Entón, esa visión do arrendatario responsable é moi semellante ao da idea da respectabilidade da época victoriana. Tamén a idea do fogar. O fogar da persoa que aluga en todas estas reformas está en tela de xuízo. Aí vese ese papel da conducta da arrendataria ao arrendatario, mesmo no activismo se fala das condicións de vida das persoas. Moitas veces xulgamos a persoa polas condicións da súa vivenda. Ao mesmo tempo, mesmo cando dicimos que hai que parar estas malas condicións, tamén ao final acabamos difundindo esa visión dos arrendatarios e das arrendatarias. E finalmente, na época victoriana había este propietario do suburbio, que era aquela persoa que explotaba as arrendatarias vulnerables e que vivía fora das leis do mercado. Agora a legislación tamén creou esta idea do propietario, da propietaria que vive fora da lei. Unha frase que se utiliza mesmo na legislación, en documentos legislativos, isto mencionámoslo no estudo. Case é unha frase universal que di: a maioría dos propietarios son xente estupenda, pero esta lei o que busca é buscar aqueles que actúan fora da lei. Por iso no xulgado ven a xente e di: non, eu non actúo fora da lei. Entón non é tanto a idea da norma, senón dunha excepción. E o problema é que xenera resentimento entre os propietarios e tamén unha reacción que leva a un discurso judicial que fala de propietarios excelentes ou arrendatarios sen escrúpulos. En Inglaterra tamén temos propietarios normalmente que teñen 2 ou 3 propiedades, vivendas, para protexerse do desmantelamento neoliberal do estado de benestar, ou seja, que as súas casas son a súa pensión. Este discurso dos propietarios fora da lei pode levar a que estes propietarios saian do mercado. Isto pode abrir oportunidade para que as empresas de propiedades mundiais que non responden ante a legislación local aparezan, como Blackstone e demais, como pasou en Barcelona. Neste momento Inglaterra está protegida por eses propietarios e propietarias de poucas propiedades, pero pode pasar así isto tamén. E por último, esa idea tamén do propietario fora da lei ten que ver coa inmigración. Hai unha lei que obriga aos propietarios a facer
un seguimento da inmigración, porque les proíbe alugar casas a persoas que non teñen os papéis en regla. Estas reformas moitas veces revelan o lado escuro dos contramovemento. Pelani el mesmo estaba preocupado pola visión fascista destes contramovementos, e cando vemos a relación entre a inmigración e a reforma do sistema de arrendamento privado é un aspecto que non podemos esquecer. En Londres, cando o goberno local vai inspeccionar unha vivenda, sobre todo nun barrio do leste onde parece que hai o número de persoas en papéis máis elevado do país, a policía de inmigración vai co goberno local, e moitas veces os esforzos para mellorar o estándar da vivenda acaban en deportacións de persoas que non teñen os papéis en regra, co cal sempre hai unha parte, un lado escuro dos contramovementos. Ben, non sei por que teño unha diapositiva de conclusión. A ver, aquí está. Ben, pois quedan aí 2 minutiños. Moi ben, para resumir, o que defendo é que a crise do sector do alugueiro privado é unha crise da liberdade de contratación, e temos que utilizar esta crise, a crise da vivenda, para demostrar a falla de adecuación do capitalismo. As reformas en Inglaterra foron sempre con oposición, moi parciais e pragmáticas. Sospeitamos que nada máis responden ao poder de voto dos arrendatarios en cada momento. As ferramentas para xustificar o regulamento revitalízanse dende a época victoriana e tamén teñen ese lado escuro. Un regulamento equilibrado, que o que parece que busca o goberno de Inglaterra, non vai provocar unha disrupción do mercado, nin moito menos acabar con esta tese do movimento dobre. Mais ben, suxeriría que estas reformas son o seguinte movimento do péndulo, que é moi vulnerable ao cambio político. Non sabemos como Boris Johnson vai avanzar despois o que fixo Theresa May co seu populismo. Pode que se teña máis empatía cos problemas dos propietarios, po cal, a pesar dos paquetes de reformas, eu diría que en Inglaterra necesitamos un avance máis radical e máis consciente dun alternativo ao mercado para poder redistribuir o poder e os recursos de vivenda a aquelas persoas que levan moito tempo, case 200 anos, vivindo sen